As alarmas saltaron este martes nas festas do Albariño de Cambados e polas redes sociais debido a unhas supostas picadas que estaban a sufrir diferentes rapazas durante os concertos de Fefiñáns. Unha información que é completamente falsa. Así o quixeron matizar as forzas de seguridade, a xerencia da área sanitaria e as diferentes administracións. Que foi un feito absolutamente falso, non é que o Concello, como están dicindo por aí en algunhas redes sociais, queira tapar nada. O contrario, este tipo de cousas non se poden tapar, este tipo de cousas hai que denuncialas, pero non hai que esquecer nunca que onde se denuncia non é en redes sociais, é na Garda Civil ou no servicio de emerxencias máis próximo que se poida acudir. Segundo explican dende a xerencia da área sanitaria, as preto de 10 rapazas que necesitaron asistencia foi debido a lipotimias e baixadas de tensión. Nin nos centros médicos da comarca, nin no Hospital do Salnés se atendeu a ningunha persoa afectada por recibir unha picada. Pero según podemos saber a través dos servicios sanitarios foron debidos a lipotimias, a estar durante moito tempo o calor, pouca hidratación desas menores, ese foi o motivo principal polo cal se produciron ese tipo de desmayos. Tamén dende as forzas de seguridade advirten que non se registraron ningunha denuncia por este motivo. A día de hoy, en toda la provincia de Pontevedra no hay una sola denuncia relacionada con ese tema. Son bulos que van corriendo por redes sociales. No sé tampoco con qué sentido ni con qué motivación. O medo ante os desmayos e a información falsa causou o pánico nos concertos de Fefiñáns. Moitos paisenais sacaron os seus fillos do evento e moitas rapazas decidiron abandonalo, algunhas incluso con cadros de ansiedade. Dende as administracións piden que non se compartan noticias falsas sen contrastalas. Y no nos dejemos llevar por esas falsas noticias y bulos que aparecen en redes, que muchas veces simplemente buscan el protagonismo de quien los genera, ¿no? Y que genera un alarmismo que daña a la libertad de las mujeres, porque cuando se establecen esos bulos y se habla de pinchazos de forma generalizada, eso hace que las propias familias puedan tomar decisiones que hagan que las mujeres perdamos nuestra capacidad de tener libertad, de poder socializar, de poder tener ocio libre, de poder relacionarnos, ¿no? Dende o Concello de Cambados matizan que non é perigoso acudir ás festas do Albariño. Na Xunta de Seguridade estableceuse un protocolo para actuar coa máxima celeridade en caso dunha agresión machista para protexer as vítimas. Cun punto morado e ata 30 establecementos formados para colaborar con calquera persoa que se sinta asustada ou que sufra calquera agresión. Que pode acudir a calquera dos máis de 30 puntos de seguridade que temos en Cambados, así como ao punto morado. Desde allí, dali lle facilitarán uns números de teléfono, uns recursos de como poden actuar, de como a donde deben acudir, e nada, pois que a xente desfrute da festa sen medo. Ademais do punto morado, dende o Concello tamén matizan que Cambados conta cun alto despregue de forzas de seguridade. Tanto a Garda Civil como a Policía Local ampliaron os seus efectivos para velar pola seguridade nas festas. No caso dos municipais, tamén contan coa colaboración da Policía de Vilagarcía.